Vamos a facer unhas preguntas a unha veciña de Touro para o 8M. Como te chamas? Carmen, Cantos anos tes? 73. En donde naciches? En Fao, Que vives? en Mourelos, Touro. E a que oficio te dedicaches na túa vida? Tuve moitos traballos, tuve moitos oficios. Primeiro, con 14 anos, aprendín a coser. Como vista polas casas, daquela íbase polas casas. Levabas a máquina na cabeza. E botabas o día na casa, e en sitios ainda dormíamos. E despois, traballei en Santiago nunha fábrica de sábanas. E aos 20 anos emigrei para Francia, para París. E traballei na embajada como embajador do Congo en París. Encontrei-me que eran de color diferente a nós, morenos, xente moi buena, donde había cociñeiro, chofer, e eu cuidaba os negros. Tes algunha vez unha discriminación por ser muller? Pois non, porque eu nunca traballei así en traballos especiales, sempre compaginado. Como foi que decidiches emigrar? Pois mira, porque se ganaba máis diñeiro é para unha experiencia nova. Que consellos ou recomendacións te gustaría darnos a xente nova? Que estudiades moito, preparadevos ben para traballar, ser traballadores e responsables. Moitas gracias. Chao.